Despois de varios anos intentando, quedando a un só paso do ascenso, o Rotogal Boiro Voleibol estará o vindeiro ano na Superliga masculina, na que milita a elite do voleibol a nivel nacional. Segundo confirmou a propia Federación Española, a competición arrancará o vindeiro ano con 14 equipos. Xunto aos boirenses ascenderá tamén o Barcelona Voleibol, e non haberá descensos de categoría. Tanto galegos como cataláns serán os dous equipos que lideraban a clasificación nos dous grupos da Superliga 2, cando se decidiu dar por rematada a temporada, coa chegada do coronavirus. A confirmación do ascenso foi acollida con gran ledicia no club boirense, que a pesar da súa recente historia conta xa cun gran palmarés. A xunta directiva do equipo traballa xa en preparar a competición do ano que ven, para a que necesita contar cun presuposto non inferior aos 150.000 euros, o dobre do orzamento deste ano, xa que o gasto nos desplazamentos será maior e o reforzo do plantel antóllase tamén necesario, coa idea de non pasar apuros.